Ben que rapidiño, xa estamos de volta da publicidade e continuamos neste Malas Artes con toda a actividade cultural da nosa cidade dende este Parque da Música. E hoxe decidimos iniciar e comezar esta segunda parte das Malas Artes con moito ritmo e pisando forte. Xa quimos a coñecer o noso grupo da semana, que neste venres o protagonista é un dos grupos con máis tradición da nosa comunidade. Eles fan punk rock tamén con tradición galega, teñen 7 discos no mercado e o seu nome é Ruxe Ruxe. E neste venres, como xa dixemos, convértense no noso grupo da semana. Boas, eu son Miguel e son o guitarrista de Ruxe Ruxe. Ola, eu son Torroncho e son o baixista. Ola, eu son Saco e son o gaiteiro de Ruxe Ruxe. Eu son Bituco e son o cantante de Ruxe Ruxe. Boas, eu son Alex Sevilla ou Demo de Tasmania, o batería do Ruxe Ruxe. Ola, boas, son Jimmy, o guitarrista tolo do Ruxe Ruxe. Ola, eu son San Pericán e son o saxo do Ruxe. E os 7 forman Ruxe Ruxe. No seu local en Arins, unha aldea ás aforas de Santiago, recíbennos desexosos de compartir a súa historia. Hai 14 anos que comezaron esta andaina no mundo da música, na que se adentraron cun único e nobre obxectivo, pasalo ben tocando e facer desfrutar os demais. Comezamos realmente sendo 3, no ano 96, o primeiro concerto démolo no ano 96, sendo un trío, e pouco a pouco eran tempos de universidade para nós, e fomos xuntando con máis xente ata chegar a ser 9 no ano 97, e moi pouco tempo a banda fixose moi numerosa, e nada, eran outros tempos, había moitas posibilidades de tocar en directo, había moitos locais nos que se podía facer música en directo, mesmo en Compostela, e digamos que o grupo naceu solamente con ese obxectivo, non de tocar, de pasalo ben, de disfrutar. Comezaron sendo 3 e agora xa son 7 os que compoñen o grupo, un gran equipo no que todos aportan e xuntos construen o característico son Ruxe Ruxe. Ruxe Ruxe o que é, grazas á xente que está no grupo, é o que aporta cada un, que é moito, afortunadamente. Eu coñezo as cancións antes de pasar polo filtro do grupo, e sei como quedan despois, aseguro que non teñen nada que ver, é dicir, as cancións realmente, o grupo son do grupo, facémolo entre todos. Combativos, valentes e reivindicativos, así son Ruxe Ruxe. Consideran que os políticos non entenden de rock and roll e aseguran que non creen nas bandeiras, nin nas etiquetas. Comprometidos sí, pero con eles mesmos e con todo o que fan. Os políticos non entenden de cultura, os políticos non teñen respeto pola cultura, os políticos non teñen respeto pola música e nós non temos respeto polos políticos, así nos vai, claro. Daquela maneira, Ruxe Ruxe é un grupo para a xente que o escoita, sabe? Non estamos comprometidos con nada que non seña as nosas crenzas e o que nós somos e coa nosa propia honestidade, que dentro de 40 anos os que queden aquí do grupo que miren atrás e que digamos que fomos honestos con nós mesmos, non? Que fixemos as cousas que nós considerábamos que debíamos de facer e que o rock and roll pois é iso, é unha pataleta, é berrar, é botar fora as fantasmas, é exorcitar todos os espíritus ruíns, non? É iso que queremos facer. O compromiso con nós mesmos, sabes? As bandeiras son todas para queimar, absolutamente todas. Hai quen os define como o último grupo de rock bravú. Eles aceptan o que consideran un halago, aínda que din ter seguido un camiño diferente. E nos respetamos moito o movimento bravú, non? Estuvemos inmersos pois nesa época, nese momento, pero creo que Ruxe Ruxe ten outras cousas, sigue un camiño diferente, non? Eso foi un momento moi especial, moi rico, moi creativo, moitas bandas xuntáronse para facer un momento moi bonito. E despois, Ruxe Ruxe seguiu o seu camiño, non? En canto ás súas influencias, hai de todo. Hai que ter en conta que son 7 e cada un cos seus gustos particulares. Por iso Ruxe Ruxe é unha fusión de varios estilos. É que aquí pode ser influencia dos mismos os specials que Madness, incluso. E entonces dese batiburrillo que sale un estilo que eu, cando me preguntan, me limito a decir como dixo antes Xan, o sea, isto é rock and roll e punto. E xa está. Non hai máis complicación. Recén publicado o seu 6º disco, Xigantes, a inspiración fíxolles poñerse a crear novas cancións sen descanso. Eles defíneno como un arrebato de creatividade. Foi un arrebato, porque nós acabamos de sacar o disco anterior, os Xigantes, e acabamos o verán, a xira de verán, e de repente demos por encerrarnos a facer temas. Como non tiñamos outra cosa que facer, había poucos concertos, pois nos empezaron a salir
temas como churros, como se suele decir. E foi logo cando dixemos, bueno, pois igual había que empezar a pensar en gravar un disco. E así foi, así naceu Na Fura de Diante, o 7º disco da banda. Decidimos facer un disco máis cañero, un disco que reflejara un pouco o que é o estilo do grupo, como é o grupo en directo. E bueno, pois encerramos aquí no local, empezamos a compoñer e foi o que nos saliu coa axuda de Javier. Bueno, para que lle guste, que non, a nos encanta, un disco moi cañero, moi directo, que era o que buscábamos, realmente. Sempre fieis o seu compromiso ca terra, o nome do álbum non pode ser máis galego. Expresión procedente da labranza, Na Fura de Diante ten moito significado para eles. É unha expresión que ven dicir iso, de cando tens que botar moitos arrotos aquí o asunto para conseguir unha cousa, ou mismo cando eres un botado para adiante, pois que vas a 200 pola carretera, por exemplo. Entón, precisamente, cando viñamos de gravar o disco, viñamos na furgoneta e nos cruzamos cun paisano que iba, bueno, un pouco tal, e dixemos, ese vai Na Fura de Diante. E quedamos todos mirando, pois vai quedar, pode quedar de título. Agora co verán chegan os concertos, a recompensa de meses e meses de ensaios. Para Ruse Ruse o mellor é a conexión co público, a participación da xente. Que o público sea interactivo con nós, cando nos berramos que o público berre con nós, si saltamos, pois por algo será, para que eles tamén salten, e todo eso quizás é o máis bonito, non? Sair no verán e participar dos festivais que hai moitos en Galicia, moi bonitos, e pena que non houbera máis cartos para que houbera máis en mellores condicións. Actuacións en Barcelona, Zaragoza, Italia, pero polo momento aínda non atoparon oco no cartel de ningunha festa compostelá, algo que esperan cambie pronto. Nos gustaría contar con máis participación dos organismos que estén aquí en Santiago, por exemplo, o Concello, me imagino, que serán moitos que programan concertos e que nunca contan con nós, non? É unha reivindicación sana e espero que nos chamen. Contrarios a SGAE e a súa forma de xestionar a música, Ruse Ruse ofrece libremente o seu traballo a todo o que queira escoitalo. Para iso están as novas tecnoloxías, para compartir. Bueno, podese descargar o disco en roserruse.com, non? Recomendo que visitedes a web, que está moi ben. Temos aí a Xulio xa facendo un gran traballo de diseño e tal, e a verdade que estamos moi contentos con ele. Despois por diferentes sitios na rede podes descargalo tamén. É unha cousa que está totalmente aberta que a xente o disfrute, como nós. Pois xa sabedes, desfrutade da súa música e estade atentos aos festivais galegos deste verán, porque Ruse Ruse promete, como fai sempre, dalo todo sobre o escenario.